Cataluña, 8 de agosto. Todo isto pasou nun día. Pouco antes das 9 da mañá, tras case 7 anos de fuxida, Carles Puigdemont aparece en Barcelona para dar un meeting sen que ninguén o deteña. Fala durante 6 minutos, baixa do escenario e pérdeselle a pista. Ás 10 comeza o pleno de investidura de Salvador Illa, pero segue sen aparecer. Xusto despois, os mozos activan un dispositivo para capturalo, que provoca numerosas retencións de tráfico. Arredor da unha coñécese que detiveron un mozo pola súa posible implicación na fuxida. Este axente é o dono do coche no que supostamente fuxiu Puigdemont. Ás 2:45 desactivan o dispositivo Gaiola que reactivan ás 4:30 da tarde, aínda que só durante unha hora. Xa ás 5 da tarde retómase o pleno do Parlamento, a pesar de que Junts pedira que se suspendese, alegando que ian deter a Jordi Turull por colaborar nesta fuxida. Ás 5:30, Carles Puigdemont publica un post en Instagram. Ás 6:30 da tarde deteñen un segundo axente implicado na fuxida. E finalmente, arredor das 7:30 da tarde, Salvador Illa foi investido presidente da Generalitat, cos votos de PSC, Esquerra e Comuns. Pero, á hora da votación, Carles Puigdemont seguía en paradoiro descoñecido.